E eu son unha férrea defensora das residencias porque moitas veces non, pois, a cotidianidade, non, a vida en xeral, non che permite dedicarte ao 100% ao traballo creativo. E creo que é unha oportunidade moi guai para fuxir un pouco, non, do balbordo, sobre todo para as traballadoras artísticas que temos que ter tropecentos traballos á vez. Os momentos de compartir, ¿no? Que tamén, bueno, pues as residencias están estructuradas para que tamén os haya, ¿no? Hai unha coafectación aí que me parece moi nutritiva e moi positiva para desenvolver o traballo, ¿no? Por outro lado, hai residencias que ten e non ten financiación, neste caso esta sí que ten financiación. Facilita moito un proceso de creación no que poidas experimentar, no que poidas probar, no que poidas errar. É unha cousa que se leva facendo xa tempo e todos os anos salen as convocatorias abertas. Tivemos que escribir un dossier e facer a inscripción, que me parece que tamén é bastante sinxelo, o sea que